este mes de xaneiro na clase de proxecto interdisciplinar. Estes días estivo con nós na clase unha representante dunha ONG que se chama Mundo Cooperante. Chamábase Rosa. Explicounos como funciona unha ONG e moitas cousas que nos abriron os ollos, as verdades que nós realmente non víamos. Esta organización traballa en moitos países subdesarrollados, en India, en Colombia, en Kenia, que están en África. As persoas que traballan na ONG chámanse cooperantes e son voluntarios. Fano porque queren que o mundo sexa mellor e menos injusto. A xente coopera fai cousas maravillosas. Nestes países axudan as persoas que o necesitan. Fan proxectos como construir escolas para nenos, hospitais, levan material escolar, cartos e medicinas. Que hai moitos países no mundo onde os nenos e as nenas non viven como a nós. Hai moitos países nos que as nenas non poden ir á escola. Non as deixan. Quedan na casa e traballan. Van por auga, pagan comida, lavan e coidan dos pequenos. Mentre os nenos están na escola. Así, as ONGs fan escolas para que as nenas poidan ir e ter unha educación como os nenos. Un proxecto que teñen en Kenia é un fogar de acolida para nenas que son maltratadas ou que as queren casar con homes maiores. O que máis nos gustou e no que queremos colaborar é no proxecto de pulseiras Masai. Os Masais son unha tribu de Kenia, un país africano. As mulleres e nenas Masais fan estas pulseiras de valorios, que son moi bonitas e moi coloridas. En todas elas hai unha cruz. Esta cruz é un símbolo para denunciar a situación tan difícil na que se atopan as nenas en África e para loitar polos seus dereitos e que non se abuse delas. Coa nosa axuda podemos facer que estas nenas non lle pase nada mal. Por iso, nós decidimos na clase vender estas pulseiras para axudalas. Venderemos as pulseiras no recreo durante unha semana a partir do día de hoxe. Cada pulseira custa 5 euros e con estes cartos podemos axudar para que siga existindo o fogar de acolida. Todo o mundo debería abrir os ollos a este problema e reaccionar. Esperamos que poñades o voso gran de area e que xuntos loitemos contra esta injustiza. Nada máis. Grazas pola vosa atención. Esperamos que compredes algunha pulseiriña para vós ou para regalar a alguén, que é un regalo moi bonito e que realmente serve para algo moi importante. Estas son as pulseiras. Como podedes comprobar, son moi coloridas todas. Estas son as mulleres Masai. Levan os cuidados que elas fan. Estas son as nenas Masai. Como podedes ver, son como a nós, solo que non teñen o pelo rapado, para evitar que as colonias de piollos se queden no seu pelo. Estas son dúas actrices famosas que tamén levan as pulseiras. Ensinámosvos estas dúas, pero tamén hai moitas persoas famosas que tamén as levan. Por exemplo, os cantantes de Mago de Oz tamén os levan. Diseñadores, atletas... Hola. Y luego si preguntas no hay, ¿no? Namasenga monyole So weni namalanoe Bo wamende nyemba nyonki Oh, sirimbeya amnamboa Jeye senye nonge ombo ango
Bamene, yeah, Bandu.